Hola, Belia. Mira, vouche explicar con este tutorial como subir os arquivos orixinais. Mira, tens que tirar abaixo no curso, tiras abaixo de todo, o módulo que se chama, está abaixo de todo, que se chama Zona de Coordinación e Mantemento. Aquí hai que entrar en Arquivos Fontes, entras aquí en Arquivos Fonte, e en Arquivos Fonte tes unha serie de carpetas, unha para cada módulo. Si queres subir algo do módulo 1, damos a editar, ou do módulo 2, que creo que tamén quero subir, darlle aquí, premes en editar, e entras na carpeta que queres achegar o archivo, vale? Entrarías, por exemplo, do módulo 1, subiríalo na carpeta do módulo 1, só lle terías que dar aquí ao más, e localizas no teu ordenador, aquí en enviar un ficheiro, localizas no teu ordenador, examinas o arquivo que queres subir, como no caso, por exemplo, que quero subir este que é o suposto 1, non? Dámoslle a abrir, isto podo deixar como dominio público, darlle a enviar o ficheiro, e xa me achega o ficheiro. O que sí, para que quede guardado, non te podes olvidar de darlle a guardar modificacións, vale? Darlle a guardar modificacións, e xa me quedaría o archivo subido, aquí, como podes comprobar, aquí quedaría subido. Farías o mismo, pois en calquera dos outros módulos, pois faríamoslo do mesmo xeito. Veña, espero que che sirvira de axuda. Saúdos.